Primeiro, considerades que existe unha oferta cultural durante as festas suficiente para os mozos? A ver, eu como nunca me informo de nada, igual sí, pero non está informado ou non lo sei. Eu investigo un pouco, pero este ano non me deu moito. A ver, cosas saberá. Sei que deu Touriñán, Sí, agora o pregón. pero, bueno, non sei, Bueno, podría haber vengo ahora máis. mismo unha discoteca móvil que vino o programa, vale, pero por COVID, pero quen o anunciou? Nada. No, outro día vino o panfleto este onde aparece o programa. En realidad, enfocado a xente xoven, pois non había entre prácticamente nada e cero, non había nada. Vale. Yo sinceramente, si hay algo para os mozos, tampouco é que me entere, o sea, que si se fan actividades deberían pois facelas chegar máis a xente, porque non se, eu polo menos non me entero. Claro, en caso de que existan, pois, non é que a xuventude, por exemplo, pois, sexamos conscientes delas pola difusión que se fai delas. A ver, eu non sou de Fontareas, pero creo que, por exemplo, San Miguel, como calquer outro fin de semana, lo que pasa é que sí que ven máis xente a Fontareas, hai máis ambiente, pero non creo que haya nada máis especial nen outra cousa. Son as festas que se lle podría sacar máis partido, polo menos a xente da nosa idade, a nivel cultural, a xente de 20, 30 anos, pois máis eventos, por exemplo. Eu penso que non. Eu penso que Fontareas é unha vila bastante grande e que teñen cartos para facer máis cousas das que fan. Sí, podrían aumentar un pouco máis as actividades. Pero bueno, agora está Pepe que son uns ratas, entón. É verdade. Que tipos de eventos organizarías vos? Por exemplo, un torneo de calqueira deporte ou para os nenos pequenos animación na Praza Maior, e en caso que se fagan, que non o sei, pois igual non teñen a repercusión que deberían no que é a xente de Ponteareas. Non se fai o suficiente publicidade, vamos. Claro, para que chegue a todo o mundo, porque si é que se fan actividades tampouco é que cheguen a moita xente, o sea. Tamén se poderían facer, por exemplo, aquí no Parque da Feira Bella, algunha sesión de cine na que podésemos acudir, pois, xuventude, depende de que tipo de películas se proxectasen, pero sí que poderían facer que máis xente nova, pois, formase parte das actividades que se organizan. E tamén algún mercadillo ou así de segunda man, por exemplo, que sí que penso que é algo que a xuventude nos podería chamar bastante atención. Pois mira, eu para empezar, cousas tipo musicais faría moitas máis. Rollo concertos e así. Eu faría máis concertos porque xa te digo que penso que esta vila é unha vila moi grande con moitos habitantes e que temos cartos para facer máis concertos, cousas destas. Por exemplo, cousas tipo o bailotea, porque a xuventude gustaría moito esas cousas. Agora vengo son do TEA a semana que ven. Sí, xa sei, pero este tipo de cousas está moi ben. Pois eu faría cousas así máis dinámicas, igual tamén intentar introducir a cultura galega, tipo facer máis talleres de baile tradicional, de como se facía antes, pois traballos no campo, introducir esas cousas. Eu faría un pase de modelos coas tendas locais para que mostren a súa roupa e a mocidade pode participar nos pases como modelos. Un festival. Vale, festival. Típicos de firmar camisetas, que mola. Vale, ti? Un festival. Festival de música, entendo. Sí, pues así artistas, a ver, tampouco bocas de Pontareas igual non da para todo, ¿no? Pero así algo Un rollo carrelado, pero así mola moito. Vale. tipo Ben. montar a Peregrina 2.0, pero máis chido, non artistas tan